preguntando. Sabes como se chama? Claro. Pois, se alguén pensou xa unha pregunta e a ten aquí, que levanta a man e lle preguntamos a Miguel, vale? A ver, que ten máis por aí? Pero pensaste esa pregunta, a ver? Sí. Un mestre, que é da Barquiña tamén, chamase Sergio, que enseñou. A ver, máis que ten máis preguntas? Como se toca a gaita? Soplando. Vai vole decir agora, mira. Sopras por aquí. Sopras por aquí, entón enches aire e isto que é o foro. E aquí hai unha lengüeta que fai ruido, e aquí hai outra que fai ruido tamén. Isto é esta. Tedes algunha pregunta máis? A ver, os que teñan que levanten a man ali por aquí. A ver, Hugo. Mi abuela también toca la gaita. Que ben. Toca igual. A mí también. E que tipo de instrumento é? Eu non sei que Mi tipo de papá instrumento. toca la En outros países hai outras gaitas tamén. Pero, bueno, que tocamos aquí a gaita galega. As cautas da gaita... A ver, este é o soplete. Por aquí soplamos. E aquí hai unha válvula para que o aire que entra para dentro non vale para fora. Este é o ronco. O ronco dá só unha nota. Dá tu... É moi grave a nota, porque o ronco é moi grande. Entón, canto máis grande é, máis grave, é máis para baixo da nota. Este é o punteiro. O punteiro é como unha flauta, pero pode dar moitas máis notas. Entón, o aire sale por aquí e por aquí ao mesmo tempo. E aquí hai unha lengüeta que se chama palleta. Mirad. Que se pode abrir. Isto é o que fai sonar a gaita. É unha cousa pequeniña. Son dúas camas. E como se chama eso? Clarinete. Isto é a palleta. Palleta. Escoitaches, é a palleta. Isto é a palleta. E se soplas directamente, podes soplar directamente na palleta? Sí. Mirade, a ver que pasa. Leandro, mira. O foro da gaita, que é o que está por baixo desto que é a camisa. Pero agora sacamos. Isto é a camisa. A ver que pasa, a ver que hai aí abaixo. O foro é isto daqui no medio. Daqui no fondo, é debaixo da camisa. Isto é de goretés. Moitas veces faise de coiro, antes facíase de coiro. Pero agora está facendo de goretés, porque é un material, bueno, sintético e é millón. Rompe menos. A camisa vai por dentro do foro, por fora,